Concello, orde do día, primeiro, a aprobación se procede da alta sesión anterior ordinaria de 4 de abril de 2022. Alguna observación? Se aproba por unanimidade. Punto segundo, dación de conta dos decretos da alcaldía comprensivos do número 10 ao número 23 de 2022. En disposición dos corporativos da Secretaría da Corporación. Punto terceiro, modificación do acordo plenario do día 31 de xaneiro de 2022 relativo á aprobación do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal POSCLUS 2022. Este cambio que se tuvo que facer pola subida dos precios dos últimos meses e o que os proxectos se habían preparado no mes de xullo, agosto, setembro do ano pasado e o que facer unha serie de modificacións altas polas subidas reiteradas e se mandaba licitación feito de facer incluso hoxe o problema ás 10 da mañá e precisamente para intentar que entren eses proxectos. Temos xa concedido maiores das dúas obras que entraban directas a formulación e iso os dous que teníamos directos, os 239.000 euros máis, onde prácticamente vai incluído todas as obras. Básicamente eso, un pequeno subida. Vamos a votar a favor. Punto cuarto, modificación puntual da relación de postos de traballo. Estes son tres postos de traballo que vamos a cubrir institucións, básicamente en servicios económicos donde nos próximos meses vai se xubilar un San Esteban e, por tanto, hai que ir preparando a persona. Outro de servicios arriba está xulado tanto Loxo como López e outro de servicios jurídicos adscritos a Secretaría para axudar en todo o que respecta ao Concello. Sí, nosotros vamos a votar a favor, pero no sin antes expresar la necesidad de personal, tanto de policía como de administrativos que tiene este ayuntamiento, y que es lo habitual en la mayoría de las administraciones públicas. Por esto pensamos que este gobierno central tiene que facilitar la contratación de personal en todas las administraciones y servicios públicos, anulando o abriendo la tasa de reposición y simplificando los sistemas de acceso y contratación a servicios que están en problemas por falta de personal. Ben, por a nosa parte, o voto vai ser unha abstención. Entendemos que hai que prever esas xubilacións das que falas e as que xa se produxeron, pero, bueno, entendemos que non é moi de recibo os postos de emprego públicos, hai que mantelos, hai que cubrirlos, temos moitas vacantes no noso Concello, empezando pola Policía Local, rematando pelos servicios técnicos e administrativos de todo o Concello e, bueno, esta modificación da RPT non simplemente para cubrir eses postos tal cual están definidos, sino que se amplían as funcións a cada un deles, polo que entendín na Comisión de Asuntos de Pleno, e, polo tanto, esa ampliación de funcións en cada un deles supón menos postos de emprego público, porque esas funcións as debería de facer outra persoa se se chega a cubrir a praza da maneira que había que facelo. Por tanto, non estamos de acordo con esa maneira de facelo e o noso voto vai ser máis abstención. Bueno, na mesma línea na que nos posicionamos xa máis veces, temos un grave problema de falta de personal, estamos todos de acordo, e este non dá máis que intentar ser parte desa problemática. Entón, bueno, como que se está atacando un síntoma en vez de ir a atacar a raíz do problema. Sin máis. Fijades, si estamos de acordo que en mantenimiento solamente temos un operario, que é un remozo. E agora, coa nova lei que temos para contratar 6 personas, pues estes son contratos de 6 meses, imaginado dentro de 5 ou 6 meses, non temos nada máis que a Samuel para traballar, por iso é moi necesario contratar personal para o Concello.
procedemos á votación. Bueno, a favor? Abstencións? Quinto, aprobación inicial da Ordenanza Municipal de Normalización Lingüística. Esta é unha ordenanza que fixo os servizos de normalización que temos compartido con os demais concellos da comunidade. Yolanda, pues, preparou, por lo tanto, traemos simplemente a pleno para acabar el evaluación. Vamos a votar a favor. Bueno, su voto vai ser a favor. Celebramos que se traiga esta moción, ainda que con bastante retraso para o noso punto de vista. E o principal e o máis importante é pedir que se cumpla en toda a súa extensión no día a día do traballo municipal no noso concello. Sexto, expediente de reconocimiento extrajudicial de créditos número 2/2022. Estes son unha serie de facturas de gas natural e a farmacia que viñeron fora do ano natural, do ano fiscal, e que temos que traer ao pleno por interpretación que fan os servicios económicos e máis. Son facturas que nos están pasando todos os días, sobre todo con gas natural e con servicios eléctricos que están chegando moi tarde, e que se está urxindo para que as aporten no plazo correspondiente. A favor? Vostede? A favor? Todos. Punto séptimo, expediente de modificación de créditos número 9/2022. Esta era unha modificación de créditos que quixemos xa facer o ano pasado, que por o tempo non do feito o tema pandémico, ese traballo, e que traemos este ano, aparte, unha serie de obras que xa estaban aí algún feitas, quedan algún pendiente de executar. Son obras menores, que dicir que non chegan, ou que non chegaban ao mínimo 30.000 euros que podemos incluir en outros programas supramunicipais, por eso os traemos aquí. Básicamente son eses viales, eses pequenos sitios que quedan e que un rebacheo que sería moito máis caro, por tanto, con eso quedaría prácticamente cerrado todo o Concello entre o plan complementario, o PEI da Xunta de Galicia, con ese vial desde o cementerio de Anca aos Foxos. E estas obras, pues, prácticamente quedaría todo isto. A maiores, pues, son para cubrir esas plazas que se pretende cubrir, que se aprobaron hai un momento para dotarlas económicamente de aquí hasta final de año, se puede empezar a traballar hasta final de año, básicamente. Nosotros vamos a votar a favor siempre de actuaciones que sirven para realizar mejoras en ella, pero estos arreglos de viales entendemos que se deberían de haber hecho antes, puesto que el COVID, salvo unos días, no impidió nunca la realización de este tipo de actuaciones, y así se hubiese evitado el perjuicio ocasionado al vecino por estar todo este tiempo con sus caminos deficientes. Y en lo económico, puesto que, como vimos en la moción anterior, el precio es mucho más elevado que tiempo atrás. Entendemos que por un acto electoralista y de propaganda no se debería de haber perjudicado al Ayuntamiento de Neda y a sus vecinos. Sí, bueno, para nós chama a atención que a escasos 2 meses de aprobar os orzamentos agora se trae unha modificación de crédito porque, bueno, de feito o alcalde falou en prensa de que se estaba retrasando a aprobación destes presupostos para poder deixar todo cerrado, non ter que este tipo de modificación, que é unha modificación además elevada, se non digo máis de 350.000 euros. Bueno, os viales que entran son, por suposto, importantes como calquera outro e hai algún que sí que sobrepasan os 30.000 euros de custo, hai un creo de 37.000, bueno, en fin, como que non cadra moito co dito aí uns meses, pero non, dito isto, pues nada, estaremos.
De feito, habíamos querido traer o ano pasado, executamos no mes do verano do ano pasado, son temas de retraso, falta de personal. E é verdad que a subida do ese fixo que algúns que estaban por debaixo subiron, porque o traballar, se me equivoco, e algún máis se rebacheou durante 2 anos, hai que volverlo a facer e hai que buscar solucións definitivas para todos. Isto é, que hai outros moitas cousas que facer, que incluso con Diago os concelleiros estuveron no vivido intentando mirar un novo depósito, un depósito que hai ali para reformarlo, para ampliar o abastecemento de agua. Estuvemos co Canal da Marina, todas estas obras que se estuvemos facendo, e sabemos da cantidad de obra de recursos económicos que se van a meter na canalización desde Xubia hasta o Puntal, porque é algo que temos que facer que inconversivamente estamos fora. Pero isto era algo que quixemos facer no pasado, e por estas circunstancias de retraso, por presentar o goberno, non dar feito, se quedou pouco a pouco. Darmo traído, e é isto en base a unha situación económica, as arcas municipais, dentro da situación é boa, por iso se pode facer. Votades a favor? A favor? Sí. Abstencións? Moción do BNG relativa a solicitud de indulto para Seixo Sanxo do Pintos. Ben, traemos esta moción a pleno co fin de solicitar ao Poder do Goberno Municipal a reducción de indulto primeiro dirixida á Xunta de Galiza para que a solicite do Goberno do Estado e o punto número 2 a solicita directamente ao Goberno do Estado o indulto para Seixo Sanxo López Pintos, que como todos sabemos se enfrenta a unha pena de prisión, ainda que houve unhas noticias recentes hai 2 ou 3 días, non sei en que vai acabar eso, pero bueno, todos sabemos que se produce unha detención tal como había moción absolutamente violenta, para baixo a nosa consideración improcedente e totalmente arbitraria a Pintos, cando participaba nunha manifestación en defensa dos dereitos de todos e todas as traballadores desta comarca e do resto do país. Por tanto, solicitamos o apoio do Pleno Municipal a esta moción. Bueno, por parte do Grupo Socialista vamos a apoiar esta moción. Efectivamente, leímos hace un par de días que parece ser que la Audiencia Provincial de La Coruña ya le ha concedido la suspensión de la ejecución de la pena, por lo cual en principio durante la tramitación del indulto no entraría en prisión y bueno, lo dicho, nosotros vamos a votar a favor. El Estado de Derecho se basa en la separación de poderes, ejecutivo, legislativo y judicial. Desde este grupo respetamos las decisiones judiciales, así como las decisiones del Consejo de Ministros, que tras los oportunos trámites de acuerdo con la ley y los informes de los órganos judiciales, es el competente en materia de indultos. Respetamos igualmente a todas las personas y, por supuesto, también al señor Pintos en las acciones que emprenda para su defensa, pues estamos en un Estado de Derecho, como decía al principio de mi intervención. Vamos a votar en contra. De mañana votaremos a favor desta moción, como nos fizemos en anteriores ocasións con respecto a esta tema. Sí. Votamos a favor. En contra. Punto octavo da orden do día, rogos e preguntas. Perdón, rogos e preguntas. Tiene que pasar por un tema personal. Sí. Entonces, Cristina. Gracias. Adiós. Bueno, simplemente, primeiro, reiterar a pregunta dos últimos plenos, que é cando se vai abrir o Concello a accesibilidade de todas as persoas. E segundo, preguntar, supoño que abrirá piscinas de verano e non sei, estás pensando neste tema, si non, pero bueno, preguntar tamén sobre a accesibilidade de cada piscina. Sei que eso é de costas, pero non sei se o Concello ten avanzado algo, tramitado algo, porque o certo é que todos sabedes que a pista de acceso á piscina o
que esa peatonal está feito un auténtico desastre, xa non solamente de acceso á piscina, sino de acceso ao paseo marítimo e parque, e etcétera, que o certo é que hai bastante xente que frecuenta ese lugar e bueno, en canto ao pavimento está feito un desastre, en canto a iluminación é inexistente, entón non sei se tes pensado actuar en ese sentido nesa zona, nada máis. No que respecto ao Concello está aberto, frente a chamadas, de feito, todos os servicios están atendendo todos os días. Non me refiero ao timbre. Bueno, ese é un tema xa de regulación, que bueno, que eso está aí, tampouco le dan. E o segundo, respecto á piscina, está para abrir. É certo que xa de costas e estamos tendo, pues, para somos conscientes, e de feito, requiere recursos de Gavilla que teria sentido cando se podía facer unhas calificacións, pero costas ese dominio público. E é bastante, con bastantes pelos, sino que temos a concesión, para o que se queira facer temos que sempre pedir autorización, e son bastante reacios a hacer a iluminación. Aí se vai intentar por todos lados, non solamente aí, en todos lados, cambiar a luz e reforzar a iluminación en todas as zonas. Por parte de Moveneda, gustaríamos saber o estado do informe solicitado por Enel no pasado mes de abril, creo, con respecto á situación urbanística das zonas nas que van a colocar os aeroxeradores e as líneas de evacuación. O informe, Sí, un informe que solicita o Grupo Enel. Se está realizando. Se está realizando. Los servicios Vale. informe de calificación urbanística, sí. De calificación urbanística. Sabe de dejarme. Perfecto. E para cando se conta ter este informe? Hay 2 meses para evacuar, yo creo que en breve está listo. Vale. Vamos a poder ter acceso a él ao resto de grupos políticos? Sí, porque no pasa a Junta de Gobierno. Vale. Debe ter, pero que non é que se debe. Perfecto. É simplemente un informe técnico de cualificación urbanística. Es un informe de calificación urbanística. Vale. A maior gustaríamos solicitar que o Concello anime a participación e participe e fomente e anuncie a próxima manifestación do día 5 en Santiago por unha transición ecolóxica xusta con respecto a este tema dos parques eólicos, etc. A través dos medios de prensa que ten, etc. Gustaríamos saber tamén acerca de as axudas a autónomos e pequenas empresas. Bueno, vimos reflexado que se fixe unha comisión para determinar o estado da documentación empregada, etc. E creo que se requiriu a maioría de solicitantes e saber como está isto a día de hoxe. Fago todas as preguntas seguidas, Sí. Con respecto ao tema da problemática da velutina, este ano vas a levar a cabo accións de, como se fixeron nos anos, de trampeo e de formación nos coles, etc. Bueno, non xa nada, que está acabando o curso, pero si se vai facer algo neste sentido. Con respecto a publicación que apareceu hai uns días sobre o equipo cedido pola DXT, gustaríanos saber cal dos nosos policías municipais ten a formación para utilizar esta equipación, etc. E hasta que data estará en funcionamento cedido este equipo. E, por último, con respecto á recollida de firmas para a mellora do transporte público, queríamos un poquinho de información sobre onde poden firmar os veciños de forma presencial, etc., dentro do noso concello. Gracias. No que respecta á subvención de autónomos, rematou o prazo esta semana para a subsanación, para justificar esa pérdida do 20% de facturación dos últimos desde o 19 ao 2005. E, bueno, está prácticamente todos entregados, a partir de aí revisan os servicios técnicos e conceden a certificación, que terán que fazer a certificación. Respecto á campaña de velutina, se nos puxo en contacto con todos os anos a Asociación Galega de Agricultura, Rafael Díaz, que se vai a través das redes sociales, os congresos tamén había previsto ir a... Por tema de axenda, de persoas que viñan facer, pois está aí un pouco, está parado. Sí, tamén si Zalo... Sí, con respecto ao que preguntabas, ¿me oís? Sí, Sí, ahora sí, pero con respecto ao que preguntabas do tema do coche de FT,
pois dentro do plan de formación que ten a Policía Local, con outros personal deste ayuntamento, pois tuve a oportunidade de facer o curso para poder operar con este vehículo, non? Básicamente, pois, foi a facer o curso, fixeron o curso, en este caso foi el, que é o que as persoas dictadas, foi o que fixo o curso, se lles ofreceron a posibilidade de poder traer este vehículo para aquí, pues, para facer, digamos, un tipo práctica, e, bueno, facer controles preventivos. Está desde a semana pasada hasta o día 2, estará cuenta. Pero xa digo, é parte do que é formación a bigotes. Pois eso é diferente que vexen os vecinos, non é co ánimo, porque, de feito, a veces, onde se ven as situacións son fines de semana ou horas, hai alguén por aí que está colaborando moito a DXT tamén, a tráfico, de feito, de Semana Santa, pero por aí fixeron varias subidas a Rence e lugares onde non se estaba respetando. E no que respecta a recollida de firmas, empezaba, teóricamente, ainda que o Concello se levantou pasado xoves, que era o vendres, que habíamos quedado vendres, a través das redes sociales, e levando a todo as entidades, pasarles o pliego, deixarlo aí tamén no Concello para que, bueno, este déficit que está tendo o transporte público, tanto de servicios, desplazamentos, como incluso dos propios autobuses que están nunha situación que non era a máis óptima. Desde logo, a nova licitación está xenerando moitos problemas a todos os usuarios e daí que todos, 11 concellos da comarca nos puxéramos de acordo, non podía ser menos para defender ese transporte de calidad. Entón, no Concello vai se poder firmar? Sí, vamos a ver. De feito, esperou, era o venres cando se iba a anunciar. Algún concello puxamos un día antes, non pasa nada. Canto antes, alguna cousinha máis? Nada? Se levanta a sesión. Moitas gracias.